Os gandeiros que acudiron á granxa Galloso Castro para participar nunha poxa pública organizada pola Deputación, en colaboración ca Asociación de Criadores de Raza Rubia Galega, comprobaron antes do inicio as características de cada un dos 26 exemplares que se puxeron á venda. Ademais, dispoñan de información individualizada con datos como a xenoloxía ou data de nacemento de cada res. Na poxa a que asistiron o deputado de Recursos Sostibles, Roberto Fernández Rico, e o presidente da Cruga, César Dorado, participaron 80 persoas. Foi en vivo a man alzada e co sistema ascendente. Comezou cun prezo de saída de cada exemplar de 1.950 euros, que se foi incrementando en tramos de 50 euros. 1.350, 2.300 a unha, 2.300 a dúas, 1.350 e 2.300 a tres, adjudicado tarxeta número 24. As reses venderonse por un prezo medio de 2.200 euros. O máis elevado correspondeu a unha cunha preñez de 5 meses, que se adxudicou por algo máis de 2.700 euros. Todos os exemplares duns 25 meses de idade pertencen ao rebaño seleccionado do centro de recría, no que se traballa para a mellora desta raza. De feito, mediante a granxa Galloso Castro e os diferentes proxectos de investigación e recría de raza autóctona, a Deputación contribúe a impulsar o sector primario da provincia.